para facer os deseños das bases de datos, antes de creala no LibreOffice Base, imos usar o LibreOffice Draw. Ben, cando abramos unha tarefa de deseño, imos atopar un arquivo como este, onde vai aparecer o enunciado do problema que temos que modelizar. Vale. O primeiro que temos que facer que é? Pois identificar as táboas. Lembrade que as táboas son calquer obxecto, entidade, acción, persoa, sobre o que queremos guardar información. Neste caso, é o exemplo dos apuntes, sabemos que queremos guardar información sobre os taxis, bueno, pois o marcamos, e sobre os condutores, pois tamén o marcamos para logo telo resaltado e non esquecer nada, vale? Porque hai algúns enunciados que van a ser máis complexos. Unha vez temos as táboas identificadas, tamén é importante identificar os seus atributos ou campos. Atributos ou campos era toda aquela información que quería guardar sobre esas táboas. Bueno, pois sobre os taxis xa me aparece aquí que datos interesan, vale? Entón, vounos marcar en laranxa para que se vexan ben. E logo, sobre os condutores, tamén aparecen aquí, entre paréntesis, os seus atributos. Vale. Unha vez temos identificadas as táboas e os campos, imos escribir a táboa. Para eso empregamos esta ferramenta de aquí que se chama cadro de texto. Pinchamos nela, pinchamos e arrastramos para debuxar un pequeno cadrado. Vale? Lembrade que os nomes das táboas van en mayúsculas. Taxi e en singular. Moi ben. Vale. E logo temos os nomes dos atributos. Pois matrícula, os nomes dos atributos van en minúscula. Matrícula, marca, modelo. Fixadevos que non puxen o acento en matrícula, porque nas bases de datos os acentos non existen e os espacios en nomes de atributos tampouco son aconsellables. Polo tanto, a data de matriculación vouna poñer así. De acordo? Agora temos que pararnos un momentiño e pensar, algún destes campos me serve como chave primaria? É dicir, vai tomar un valor diferente para cada rexistro, para cada taxi? Pois sí, a matrícula é distinta para cada coche. Entonces, podo usar este campo como chave primaria e a resalto en negrita, vale? E pecho a paréntese. Logo fago o mesmo para a outra táboa, conductores. Collo outro cadro de texto, non empreguedes o mesmo, porque logo as relacións imos indicalas con frechas, vale? E as frechas teñen que ir dun campo de texto a outro. Non permite frechas dentro dun mismo campo de texto. Entonces, volvemos a escoller esta ferramenta e o mesmo que antes. Neste caso, condutor, que en galego é sen a C, abremos paréntese, vale? E poñemos os atributos ou campos. Nome, apelidos, enderezo, data de alta. Destes ningún deles me vale como chave primaria. Entonces podo engadir eu un. Podo usar o DNI, que me serve como chave primaria, porque é distinto para cada persoa. E logo seguimos. Nome, apelidos, enderezo e o mesmo data alta, sen espazos. Vale? Pero aquí temos que fixarnos en unha cousa, que existe unha relación entre o conductor e o taxi. O conductor sempre vai a conducir o mesmo taxi e un taxi sempre vai ser conducido polo mesmo conductor. E polo tanto, é unha relación un a un, e aquí vou meter a matrícula do taxi, vale? Como chave allea para establecer esa relación. Deste xeito, se quero saber quen conduce o taxi dunha determinada matrícula e quero saber os datos do taxi, só teño que ir, e quero saber, perdón, os datos do condutor, só teño que ir por esa relación, por este atributo. Xa veremos como se fai. Ben, e agora vou establecer a relación. Esquecín marcar aquí en negrita a chave primaria. A chave primaria en negrita, a chave allea en cursiva.
vale? DNI puxeno en mayúsculas porque é o DNI, pero debería ir en minúsculas porque é o atributo, vale? Como poñemos a relación? Moi ben, pois a relación, primeiro que imos facer é poñer aquí un punto de conexión, porque imos poñer unha frecha dende esta táboa, dende esta chave allea, ata a táboa onde esa chave allea é chave primaria. Entón, para poñer un punto novo de conexión, temos que ter o de editar puntos activado e esta ferramenta de puntos de adhesión tamén activada e logo premer en insertar. E o poñemos no borde do cadro de texto. Aí, xa está. Vale? Se quixéramos insertar máis, poderíamos poñer cantos quixéramos, vale? Pero só me fai falta un. Despois desto, imos poñer a frecha que une con este conector, vale? Dende a matrícula, perdón, que non sei que fixen mal. Perdín aquí. Dende a matrícula a táboa, vale? Dende a chave allea ata a táboa onde esa chave allea é chave primaria. E con isto remataríamos este exercicio. Todos os deseños os tedes que facer do mesmo xeito, de acordo? Veña, ánimo e adiante.